quinta edición xa do Queixo Maquetón. A verdade que o ano pasado tiñamos unha empresa complicada, non? Porque chegaron 196 bandas, este ano, 180 bandas, co cal mantémonos nos niveis do ano pasado. É algo que nos gusta, algo que tamén dá traballo, non? O de facer este concurso. Falando un poquinho do concurso, este ano volvemos a contar con xente importante do mundo da música para valorar todos eses traballos que se viñeron presentando ao longo de 3 meses, que foi o plazo que abrimos para que as bandas se inscribiran. Falábamos o ano pasado de que tiñamos representación prácticamente de todas as comunidades españolas. Este ano volvemos a confiar e a ter esa confianza por parte de grupos chegados de prácticamente todas as comunidades. Ahora mismo o concurso está moi ben publicitado en cantidade de webs independentes, de plataformas musicais, co cal vos dai a importancia que está chegando a todos os puntos de España e co cal a representación é importante. Houve un nome destacado, eu creo que entre casi todos os participantes a hora de valorar, que foi Gimnástica, que é precisamente o grupo gañador desta quinta edición. Gimnástica é un grupo de Alicante. Como formación, pois levan apenas un ano rodándose, acaban de autoeditar o seu primeiro disco, chamase Paracaidismo. É unha banda que se move en torno ao pop rock bailable, non? Sobre todo con influencias de bandas importantes como poden ser Arctic Monkeys ou os propios Strokes, que seguro que vai a facer bailar a xente. Eu creo que é o aperitivo esencial e importante para que despois toquen os estereotipo, e dende aquí seguiremos traballando nesta iniciativa. Moitas gracias a todos por vir.